A finais deste curso sairá á rúa a primeira promoción de estudiantes de biblioteconomía, unha carreira que de momento é descoñecida e que ten o seu mercado laboral por definir. Os novos diplomados reclaman unha resposta á súa formación, tanto por parte da Administración como a dos empresarios. A diplomatura en biblioteconomía creouse en Galicia no campus de Ferrol hai só 3 anos. Agora mesmo, os alumnos da primeira promoción están a estudiar terceiro, o último curso da titulación. De momento, faise unha análise atendendo o que pensa que vai ser o mercado de traballo, pero aínda non hai uns profesionais na rúa que permitan unha avaliación sobre a situación real. De calquera xeito, existe un mercado potencial que está por cubrir. Aí existe un potencial mercado de trabajo muy importante que está a disposición de los alumnos, porque evidentemente muchas de estas plazas se solventarían con diplomados formados, como esperamos, con el rigor que todos deseamos. Pero tamén é certo que os inicios son duros para todos. Tanto alumnos como profesores saben que por diante está o reto de demostrar a súa valía para convencer a administración pública e os empresarios de que a información documental precisa dun tratamento axeitado e que os novos diplomados en biblioteconomía teñen a resposta. El terreno y la necesidad está ahí y yo creo que cada vez somos más los que estamos conscientes de que necesitamos de un buen documentalista, un buen bibliotecario, alguien que gestione documentación. Pero no cabe duda que cuando vayan saliendo promociones de profesionales, si ellos demuestran, como espero, que son muy útiles en una empresa, en la administración, etc., es cuando ellos se van a ir ganando su puesto de trabajo. Ata de agora, estes postos están cubertos por profesionais cunha formación autodidacta, adquirida cos anos de experiencia. Sen necesidade de facer unha revisión sobre este pasado, o que se procura é unha concienciación de cara ao futuro. Otra cosa es el pasado. Evidentemente, una persona que tenga un puesto de trabajo adquirido por métodos legales y normales y que no tenga una diplomatura, pues tiene su puesto de trabajo, pero cara al futuro, evidentemente, esa es una cuestión que tendrá que ser contestada. Y volvemos a la inversa, es decir, un alumno que salga de esta escuela, evidentemente, tendrá una carga teórica importante que después tendrá que ser contrastada en la práctica en su momento. Tamén os alumnos reclaman unha resposta por parte dos empresarios, pero amósanse optimistas e confían no peso da súa formación académica. Eu penso que non están concienciados os empresarios porque contratan xente que non sae das universidades, que non sae con esta carreira, quizáis tamén porque sexa nova, entón temos que facer forza para que vexan que os que saímos de aquí temos un nivel cultural, un nivel profesional de acordo coas necesidades que teñen as bibliotecas e os arquivos e todo o que este relacionado con iso. A nota de corte para entrar nunha das 60 prazas de biblioteconomía supera os 6. Podes acceder á diplomatura dende as 5 opcións do bacharelato da Loxe e dende as 4 de COU. Tamén poden optar os alumnos que chegan dende os ciclos formativos de grao superior das familias de Administración, Comercio e Marketing, Informática e Servicios Socioculturais e a Comunidade e tamén dende a rama de Formación Profesional Administrativa e Comercial. Por outra banda, a diplomatura en biblioteconomía é pasarela para acceder directamente á licenciatura en documentación. Esta carreira probablemente se empezará a impartir en Galicia nos vindeiros anos, pero haberá que esperar a que madure o primeiro ciclo, segundo destaca Pedro López.
Os estudios de biblioteconomía permiten tamén o acceso ao segundo ciclo das licenciaturas de Comunicación Audiovisual, Humanidades, Publicidade e Relacións Públicas, Traducción e Interpretación e Xornalismo, e as licenciaturas de segundo ciclo en Historia e Ciencias da Música e en Lingüística. Os 202 créditos precisos para cada diplomatura complétanse co practicum, un período tutorizado que o alumno pasa nun centro de traballo e que resulta de grande importancia de cara á formación